Ola, que tal? Moi bo día, querida xentiña de Polo Mundo Adiante. E benvidas un día máis á miña horta. Hoxe só vos quero enseñar como teño a miña horta mediados de agosto 2024. Non é que fose un ano espectacular, porque como vedes hoxe está nublado, casi a punto de chover, e así levamos desde o inverno pasado. Así que toda a colleita canta teño, aínda que algunha non é moi boa, é moi benvida, porque os anos non cadran un cos outros, pero aínda así non me queixo. Pasade que vos la enseño. Esta fermosa parede que vedes aquí é unha plantación de kiguano. Estou preparando un vídeo para vos enseñar todo o proceso desde que se planta, coidala e hasta que se pode comer. É unha fruta moi curiosa porque é así como extraña, rara, pero é moi produtiva. E xusto a continuación teño as miñas lentellas dos 7 anos, as fabas que tanto me preguntades onde as podedes conseguir. Todo, sempre, todo se pode conseguir a través de internet. Quero dicir que non teño unha página especial para vos axudar a que a podades comprar. Tamén se algún día a encontro podo conseguir como un enlace ou así, poñereivolo, pero de momento pois non sei como máis axudarvos que dicirvos buscadeo por internet, que aí hai de todo. Hasta estou eu? Estas calabasiñas que teño aquí chamase Peter Pan. É unha calabaza que é como moi rica e moi suave de sabor e todo para poder comela, casi incluso cruda, como se fora un calabasín. Vou deixar unha grande na planta para guardarlle a semente para o ano que ven. Esta que xa está bastante grande vou na deixar medrar na planta para quitarlle as sementes. Todas as que tendes hortas xa saberedes que unha horta dá moitísimo traballo. Hai que estar todos os días encima, pero máis cando é un ano así como este, que o calor non abundou e as horas de sol tampouco. Entón hai que compensar, cando temos un clima así desafortunado, témolo que compensar con moita máis vigilancia, insistencia pola nosa parte, porque poden proliferar de maneira como moi rápida, sobre todo hongos, sobre todo nas solanáceas, tomates, berenjenas, pimentos, e o millor de todo iso é collelas a tempo. Non é o mismo que a plaga este extendida por todas as tomateiras que a collamos a tempo, que a erradiquemos. Hai que estar vigilando. Esta planta que teño aquí ás miñas espaldas é pataca do aire. É unha planta que lle fai falta un sitio tamén por onde ajadear. Pesa moito, así que se a poñedes en alambrada, que ten que ter bastante consistencia, porque chega a coller moito peso, sobre todo cando se empeza a cargar de frutos, que este ano parece que queren vir un pouquiño máis tarde por culpa deste clima tan inusual e pouco soleado, pero en canto se empeza a cargar de frutos, cada fruto pode chegar a pesar medio quilo. E esta planta que a teño aquí pode medir como 2 metros de largo, sabedes que de alto, pois, non sei, como 1,5 metro pasado ou así, pero pode cargar de frutos. Pode ao mellor sacar 200 frutos a medio quilo cada un, imaginadevos o peso que pode coller. Así que se a plantades, que sea en un sitio que sea resistente. Xa vos teño falado moitísimo sobre a importancia de ter un montón de flores na vosa horta, porque hai plantas que xa se polinizan elas solas, non lle fai falta nada máis que un pouquiño de vento, como é o caso do millo, que o teño por aí por detrás, pero hai outras plantas que necesitan dos insectos, de polinizadores, e para atraelos non hai nada mellor que plantar miles de flores.
E non só a importancia de flores, sino tamén de plantas olorosas. Teño visto moitísimos vídeos de imprescindibles olorosas en tu huerta. Son todas, non hai ninguna que non sexa boa para a túa horta. Así que todo o que se che ocurra, prixel, tomillo, albahaca, romeu, todo o que se che ocurra que sea unha planta olorosa vai a ser benvida. Vanche a facer a ti a vida agradable porque van a resender moi ben cando veñas á horta, pero á parte vanche a axudar a espantar algúns bichos que son indeseables e van a atraer polinizadores. Así que todas as olorosas son benvidas. E agora vou vos a enseñar os meus tomates, que aínda a pesar de que foi un ano bastante cativo para todo tipo de solanáceas, os tomates meus aguantaron bastante ben. Recordade que a base de un tomate san empeza por fertilizar moi ben a terra, xa antes de plantalos, incluso en xaneiro e febreiro. Un dos meus tomates preferidos, sin duda, é o tomate amarillo melocotón. E antes de que me empecedes a preguntar onde se poden conseguir as sementes, pois non o sei. A través de internet consíguese de todo. É un tomate super carnoso, apenas ten cavernas e non ten agua, e préstase moito para comer crudo ou para facer tamén mermeladas ou salsa de tomate, porque apenas ten agua e faise enseguida. Máis rico este. Aquí un talliño de puerros e mirad que bonitos van os boniatos. E aquí teño a miña planta de pepinillos. E sempre aconsello que o pepinillo hai no que entutorar tamén, porque o pepinillo, cando colle peso, colga. O sea, o fruto fai que a planta colge. E se o fruto toca no chan, ten moitísimas posibilidades de fracasar. Ben sea por pudrición, en contacto ca humedade da terra, ou ben sexa por hongos. E incluso favorecemos que a planta enferme. Así que sempre así, entutorada para arriba. Vades a ver a cantidad de pepinillos que collo daqui, Dios mío, diariamente, porque se a planta está sana, diariamente dá moitísimo fruto. Bueno, a verdade é que creo que teño aquí 3 plantas. Plantín 4, pero realmente 2 chegaría unha, pero por se acaso lle pasa algo ao largo da temporada, é mellor sempre plantar 2 ou 3. Lempo se me atraba moito, non sei por que me engaño tanto. O pepino é un tipo desas colleitas que non temos que esperar a que teña un tamaño así grande para colleitalo. Podémolo comer desde ben pequeniño. Se o deixamos medrar así, o que pasa é que vai a ahuecarse moito no medio, hai que quitar as cuñas, as pepitas, pero, bueno, que se pode comer igualmente. Eso sí, canto máis vello, máis dura estará a piel de fora. Unha maneira boa de conservalo é facer encurtidos, se é que vos gusta o vinagre, claro. Se queredes conservar as vosas propias sementes de pepino dun ano para outro, tendes que, bueno, non a principio de temporada, pero tendes que deixar que un dos pepinos creza sin freno e que madure ben na planta hasta que se poña amarillo, o sea, non quitalo da planta hasta que sexa
Casi veis blanquiño. Mais pa diante farei vos un vídeo de como lle vou a quitar eu as sementes. Pero vou vos enseñar o pepino que estou deixando eu para a semente. Vedes este pepino que está aquí? Este é o que me vai a quedar para a semente. E vedes que está en contacto co chan? Pois para que non toque directamente ca terra, por o que vos dixen antes, para que non pudra, puxenlle unha tabla. Entón, agora, o seu crecemento vai a ser como hacia arriba, que faja o que poda. Outra das plantacións que sufreu bastante con este mal tempo que tivemos este ano son os pimentos. Pero bueno, eu non me queixo, que teño bastantes. O que non teño unha gran produción é de pimentos morróns, pero dos outros vou tendo. Este sería outro tipo de pimento que é parecido en comida ao pimento da Arnoia, pero en aspecto é máis parecido a un pimento destes de italiano. Pero xa vedes que o color é totalmente diferente, e o sabor tamén. Este é moito máis delicado, máis suave e máis dulce. Este sería o tipo pimento de Arnoia, que é como máis clariño, non chega a crecer tanto como un morrón, pero o seu aspecto é máis parecido a un pimento morrón que a un pimento de italiano ou a estes de padrón. E aquí tería os meus pimentos morróns, que agora son verdes, pero non sei se sabedes que é o mismo pimento que cando compramos rojo, pero está moito máis maduro. E estes son todos os pimentos, as clases de pimentos que teño eu na horta este ano. E aquí, como podedes ver, vou vos a presentar a miña plantación de xudías. A miña idea era facer un arco a la mar de chulo, con xudías verdes e xudías amarillas, pero doulle unha peste a esta planta e quedoume como no medio do camiño. Recórdovos que este ano non foi, digamos, moi bo para as plantas, porque aquí está a punto de chover, estamos a mediados de agosto. Pero así a todo, esa planta debe de ter como uns 6 kilos de xudías, e non vos exagero nada. Vou lá enseñar. A xudía verde e a xudía amarilla é casi a mesma cousa, teñen a mesma, o mesmo sabor, a mesma consistencia, a mesma comida. E digo vos o mesmo, se queredes guardar sementes dun ano para outro, o que tendes que facer é deixar este tipo de vaina que xa está cas sementes formadas, que se ve perfectamente, dun ano para outro, pero mellor secar na planta, porque así acabanse de lograr mellor as sementes. Este é outro tipo de xudía, que é así violeta, e por dentro é verde, que é a mar de bonita, e ten unha flor preciosa.
Esta podese plantar tamén ao largo de todo o verán, ou igual que calquera outra xudía, porque non ten que ser na primavera exactamente. Mirade que bonita é. Iso sí, ao cociñala ponse como verde oscuro, pero bueno, o importante é ter colorido na horta. Mmm. Os calabasíns en plena produción. Sempre vos digo que é moi importante tamén telos entutorados, en unha boa cana que lle faja firme, porque senón os frutos estarían en contacto co chan e tamén é como máis favorecedor para que collan hongos que enfermen tamén os calabasíns. Pero mirade como está esta planta, está a tope, de feito foronse de tamaño. O calabasín, a mellor maneira para consumilo é desde que é chiquitín, que se pode consumir en calquera época da súa vida, e hasta que ten polo menos, non sei, uns 15, 12, 15, como moito 20 centímetros, pero os meus medraron moito. Non pasa nada, valen para outro tipo de comidas, pero mellor é que non estean tan grandes. Por si tendes moito problema co calabasín normal, o verde, o que conocemos máis a cotío, e tendes moito problema co oidio, que non o chegades a sacar avante, que sepades que este tipo de calabasín, que é así como verde clariño, é moito máis resistente a planta a este tipo de hongo. E como vos digo sempre, non nos podemos empeñar en ter na nosa horta un produto que enferma moi de contado, que non ten resistencia. Entón, temos que buscar produtos que aguanten un pouquiño máis. E este tipo de calabasín está igual de rico que o outro, úsase exactamente igual que o outro, e incluso, bueno, as súas flores, as súas follas máis tiernas e todo se pode comer igual que o outro, pero este é un pouquiño máis resistente. Este que se pasou moitísimo de tamaño, e a xente que presume de telos así de grandes, non é que teña mérito ningún. O sea, o calabasín vai a medrar hasta que a planta non dé máis de sí, pero, bueno, a piel ponse un pouquiño máis dura e por dentro ajuécase e enchese de pepitas. Por iso non é que sea moi interesante que crezan así. Pero este, en comparación co outro, co verde, co que conocemos de toda a vida, e voulo a abrir para que o vexades, non fai tanto jueco no medio como fai o outro. Este aínda se pode consumir para meter no forno ou para facer cremas de calabasín perfectamente, ou rallado, aínda se pode comer tamén. Mirade que fermoso está, non está ajuecado para nada, o sea, e a súa carne sigue sendo prieta, dura e moi húmeda. O sea, que este tipo de calabasín, por si non o conocíades, é tamén perfecto. E, por suposto, teño un calabasín xa seleccionado para deixar as sementes para o ano que ven. Vou vos enseñar como está. E este vou a dicir como lle dou de comer ás galiñas, porque como teño un montón, vades saber como lle gusta, rallado, que yo rallo, porque así costelle máis, sonche moi finas as miñas galiñas. Este sabedes que está como moi blanquiño, e o que vou ter que poñerlle unha tabla aquí para que non estea tanto en contacto co chan, pero este está aquí para criar sementes para o ano que ven.
Os que ten son grandes e bonitos. Mirad. Non son melocotóns, é un tipo de parecido ao melocotón, pero eu creo que só se dá aquí en Galicia. E chamase pexejo. Hai nos de diferentes clases, pero é así, chamase pexejo. Faltaba por vir a saludarnos. Mirade que altura. Unha cousa que vos quería enseñar é esta planta que teño aquí detrás. Isto é un tomatillo verde mexicano. Eu outro día enseñímbolo e moita xente confundeuno cun fisalis. Eu entendo que se pode confundir porque a planta é moi parecida, pero o fruto non ten nada que ver. Este é un fisalis que cando está maduro, na súa maduración óptima para consumir, é así, do tamaño de unha cereixa, o color é naranxa, o seu sabor é cítrico e un pouquiño ácido, é agrio tamén. Este é o tomatillo verde mexicano que non ten nada que ver con isto. Este consúmese así. É moito máis grande, se a planta se dá ben chega a ser do tamaño de unha mandarina, máis ou menos, é o tamaño, o seu estado óptimo de madurez para comelo é cando está verde. Por iso se chama tomatillo verde mexicano. Utilízase moito para facer un tipo de salsa mexicana para acompañar carnes e así, pero realmente, así, en crudo, non sei, é que me recorda como a unha fruta que está aínda algo verde, pero é como, non chega a ser tan ácido, pero sí que é un pouquiño agrio sí, e nunca chega a ser dulce. Este, se está moi maduro, é dulce. Son diferentes, nada, que vos lo quería enseñar que son diferentes. E vou vos enseñar tamén a planta para que as distinjades. Esta é a planta do tomatillo, que a súa folla non ten nada de pelos, e sería así. Mira que cousa máis fermosa. E sempre ten así estas hendiduras. E, sin embargo, un fisalis é sempre redondiño. Este sería o fisalis, que aínda que o quixéramos apañar verde, non tería nada en dentro. E aquí teño a miña erva luisa, que estaría ahora mismo no seu estado óptimo tamén para recollela, para poder gardala para todo o ano. Pero vou facer un vídeo só exclusivamente de como recollela e gardala para que conserve todas as súas cualidades e máis o seu aroma, que é o máis importante. Esta é unha fermosísima albahaca morada. E se tendes pensado guardar sementes de albahaca, sesa morada ou sesa de calquera tipo, mediados de agosto é un momento ideal para deixarlle crecer as espigas de flor para recollerlle as sementes.
Pois hasta aquí o vídeo de hoxe. Quería vos enseñar como teño a miña hortiña en pleno mes de agosto. Non todo vai como debería de ir, pero sabedes que o tempo non axuda moito, así que non desesperedes, paciencia. Un ano non dá con outro, e como di sempre miña nai, as contas da plaza non dan cas da casa. Coidádevos, portádevos ben e sede moi felices.